Profesora, rompeme unha bureta na pía do laboratorio. A ver, deixame ver. Bueno, non te preocupes. Lava con auga e xabón na pía e vou buscar un desinfectante no botiquín. Profesora, que quere decir 10 volumes? É a forma de expresar a concentración do peróxido de hidróxeno no produto comercial. Non é peróxido de hidróxeno puro, xa que hoxe non vas poder traballar no laboratorio, imos facer entre os dous esta determinación. Imos determinar o contido de peróxido de hidróxeno no produto comercial, no bote de auga oxigenada. Vale. Toma, este é o listado de materiales reactivos que imos precisar para facer a práctica. Entón, vai buscando todos os reactivos e material que precisamos e vimos a facer a práctica. Vale. O primeiro que imos facer é encher a bureta co valorante. O valorante neste caso é o permanganato potásico con unha concentración 0,1 normal. Témonos que asegurar de que a bureta estea totalmente chea. Enrasamos a bureta a un volumen fixo. No matraz no que pesamos 1 mililitro de mostra, engadimos 7 mililitros de sulfúrico diluído 1,3. Diluímos aproximadamente a 100 mililitros con auga destilada. Engadimos unhas perlas de vidro e quentamos ata a aparición de burbullas no líquido. Comezamos a valoración de peróxido de hidróxeno con permanganato como axente valorante. Ao final da valoración tomamos nota do volumen de valorante consumido. Plantexamos as reaccións que tiveron lugar no proceso de valoración e logo axustámolas. O permanganato potásico pasou a manganeso 2+ e o peróxido de hidróxeno a oxíxeno, O2. A partir do volumen de permanganato consumido na valoración e da súa normalidade, calculamos os equivalentes de permanganato que reaccionan co peróxido de hidróxeno. Tendo en conta que por cada mol de permanganato intercámbianse 5 electróns na semirreacción de reducción, podemos calcular os moles de permanganato que reaccionaron. Coa relación estequiométrica calcúlanse os moles de peróxido de hidróxeno que temos no Erlenmeyer. Facendo uso do peso molecular do peróxido de hidróxeno, podemos obter os gramos de peróxido de hidróxeno que hai na mostra. Con estes datos e o peso que tomamos da mostra, podemos calcular o porcentaxe de peróxido de hidróxeno na mostra comercial. Se queremos expresar a concentración en volumes, temos que ter en conta esta reacción. Partindo dos moles de peróxido de hidróxeno que hai na mostra, calculamos os moles de oxíxeno xerados. Considerando a aproximación de que o oxíxeno compórtase como un gas ideal, podemos pasar esos moles
a volumes de oxígeno. Xa teño os resultados. Vale, e coinciden os teus resultados co que pon na etiqueta?